Se lle pregunto onde comezou o sendeiro? Non, como me vou a poñer a falar con el? Veña, vai, que fago? Non sei que decir, non se me ocorre nada. Que nervios. Ai, que lindo é. Bueno, é normal, pero a min gústame. E se lle digo que me parece guapo? Ai, oxalá me atrevese. Ademais, non estou arranxada, non teño posta ninguna roupa bonita e teño fame. Ni se che ocorra mirar cara atrás, Bueno, sí, mírame. Mírame todo o que queiras. Ai, non teño tempo. Hola, vou ben por aquí cara a ferveza que hai xunto ao Castelo de Nareio? Sí, a 5 minutos xiras á dereita e xa poderías seguir as indicacións das sinais. Vale, graciñas. Nada. Moi pero que moi mala idea. Pero que fago mirando todo o tempo para el? Veña, vai, disfruta do paseo. Ademais, teño moita fame e estou soa. É descoñecido, sí, pero é lindo. Este ten moza? E se é unha modelo que viste moi ben e sempre vai elegante e por iso ni me mira? Por que estou hoxe vestida así? Bueno, que me acepte como son, non? Quen sabe, ao mellor, podería ser o home da miña vida. Non axudes. Así xa me deixas de gustar. Vou xantar e desapareces da miña vida. Oh, no, ademais é amable. Pero podes ser unha mala persoa por dentro. Non creo, non o parece. Con eses ollos, esas mans, estarían tamén agarrando as miñas mentres me mira. Hola. Hola. Perdón, é que quería falar contigo e, claro, non sabía. Perdoa, pero teño presa. Ademais, quero camiñar só. Adeus. Son un completo desastre, non vai funcionar. Eu deixeinas na estantería. Non, eu aquí non as teño. A ver, vou mirar. Mira no caixón, porque aquí non está, mira no caixón. Ou se buscan solucións novas, iso que se chama agora sinerxías. Pero eu agora non me atrevo a rediseñar o sistema universitario. Pero non sei a que se debe. Porque son catedrática en activo. Xenoveva, espera un momento. Nena! En activo. Nena, gustanches mazás? Queres mazás? Teño tantas que non sei que vou facer con elas. Bota, e non para. Xa fun á fusqueira, xa fixen compota de mazá, mermelada de mazá, zume de mazá. Poñoche reinetas, poñoche bicudas. No, poñoche mitad e mitad. 43 euros vai me dando, con 60 céntimos. ¡Que non me vayas máis as mazás! E que me foi a min a cebolo? ¡Foi máis mazás! Sin permiso, nijo! As mantiñeiras carjadiñas! Mira que es cara dura, Cara dura! Fucho máis mazás e ahora andalas vendendo! ¡Sin vergüenza! Arranca, Fucho máis mazás e ahora andalas vendendo! Aquí fucho máis cebolo. Aquí fucho máis cebolo! Pero arranca, que non te quero ver máis diante. Arrancas e vou coller as mazás e levalas, Que dis, muller? Que dis? Que? Pero será? Non te me arrimes, Sabes onde está a fervenza que hai xunto ao Castelo de Nareio? Hey